Baixo o lema Auga pola Paz celébrase hoxe o Día Mundial da Auga, no que se pretende concienciar a cidadanía sobre o papel que temos cada un de nós no ciclo da auga. Con este fin, Augas de Galicia organizaba unha visita guiada á depuradora da Pobra para dar a coñecer o funcionamento das instalacións, dende a captación da auga ata que volve ao mar convenientemente depurada. É importante, digamos, que os usuarios as coñezan porque para que sexen conscientes do papel que desempeñamos cada un de nós en todo o proceso de depuración, bueno, en todo o ciclo da auga, non? A auga captase neste caso en padrón, a auga consúmese por todos os usuarios e polas industrias e depurase aquí. Se algún de nós falla en todo ese proceso, pois todo sae mal e ao final de todo este proceso están a ría, os mariscadores, o turismo, entón é moi relevante, digamos, que todo funcione ben. E para que todo funcione ben, pois sempre é importante que todos coñezamos o papel que desenvolvemos nese proceso e por iso hoxe queríamos abrir estas portas para que se coñezan como son estas instalacións, as capacidades que ten, pero tamén as limitacións que ten que depende do traballo que fagan os que verten a esta depuradora. Ademais de técnicos e representantes das administracións, á visita asistiron responsables de numerosas empresas do municipio, posto que máis do 70% das augas que chegan a Edar Pobrense son de orixe industrial. É unha depuradora que ten unha parte moi importante de augas industriais, esas industrias son moi relevantes, son na súa produción, que é moi relevante para toda esta zona, pero tamén é moi relevante que traballen ben nos seus vertidos e que os fagan cumprindo os límites de vertidos que hai para que despois, cando chegan a depuradora na que estamos agora, pois se podan depurar ben e se podan levar a ría nunhas condicións que o fagan compatible pois con todos eses outros usos que hai na ría, o marisqueo, o turismo, os bateeiros, a pesca, etcétera, etcétera.